Ola, bacaloures. Isto que vedes aquí é unha parte das instalacións que ten agora mesmo o terreo novo que mercamos en Arzúa. Aquí era onde tiñamos pensado facer a enfermaría, pero bueno, aí tivo que haber un cambio de plans e vamos a emplear esta zona para facer un vestiario para o voluntariado que ven de forma pues unha vez ao mes ou unha vez a semana ou o que sexa. E aquí nesta outra zona, que detrás desos muebles, desta parede, isto está horrible agora mesmo, aí faremos unha casa para voluntariado residente, unha pequena cociña, habitación, etc. Entón imos comezar por aquí. Por qué? Porque necesitamos canto antes poder arranxar esta zona para poder meter voluntariado residente que mentras nos estamos traballando no santuario actual cos animais, pois podan estar vivindo aquí e comezando a vallar o perímetro do santuario e todos esos traballos para que podamos mudarnos canto antes. Aínda non temos os presupostos para construir as naves onde van dormir os animais, etc. Pero comezaremos traballando por esta zona e imos vos pedir axuda nesta ocasión, máis que de donacións económicas, de donacións que moitas veces pois cambiades o forno, a vitrocerámica da vosa casa, tedes unha cama que podedes doar, muebles en general para a cociña, para poder amueblar este espazo para que poida vir para que sexa habitable para o voluntariado. Máis que camas individuais estábamos valorando a opción de algunha litera, entón se alguén ten algunha litera pois viríanos moi ben, porque como é un espazo pequeniño, pois así poderíamos aproveitar o máximo posible o espazo. Así que nada, xa sabedes, antes de que poidamos comezar co resto de obras, o que é máis importante agora mesmo é arranxar esta parte, eso poderemos facelo coa vosa colaboración. Tamén aceptamos doazóns económicas para aquilo que vai a ser pois as instalacións do baño, que temos que facer un baño para voluntariado, poñer os chans, aillar ben isto, porque como vedes agora mesmo é un lugar super húmido, onde entra a chuvia, entonces hai moitas reformas que facer. En canto teñamos presupostos iremos vos comentando, pero eso, se tedes calquera cousiña que poidades aportar, pois imos volo agradecer moito. Vale, graciñas.